Sinte o teu bebé, desde a xestación ata o nacemento. Vas crear un gran vínculo antes de... O xuntárense as propiedades estruturais e mecánicas das células electrónicas e biolóxicas, nervio beliscado, recolocando, conectando transmisor no servidor. Conexión completada. Proceso en curso. Erro. A aplicación non se pode eliminar. O acceso aos ficheiros de Lawrence Hatfield está bloqueado. Iniciando restauración. Atención, erro. A continuación mostraránse os recordos de Kate presentes nos ficheiros de Lawrence Hatfield. Escáner da casa completado. Non se atoparon cuartos adicionais. Estamos recibindo un gran número de chamadas. Cal é a súa emerxencia? Recordo. Boda de Stephanie Martinello e Darian Charles. Desexas copialo na túa memoria? Perfil copiado. Desexas eliminar o perfil orixinal de Stephanie Martinello? Non, hache estar na casa con resaca. Moito whisky e moito abanear a pereira. Tiña que mandarlle un ramo de parte dela para darlle esperanzas. A quen? Ele é o xefe. Hai xente preguntando sobre o tratamento. Que por que temos que acceder ao transmisor? O que sexa que está aí absorbeu o contido. Coma se o comese. Sei no, sí. Por favor, non me fagas dano. Unha posesa entrou na miña casa. Queríame matar. Non. Estaba moi confundida e marchou ao pouco tempo. Non sabía a quen acudir. Canto máis vai ocultar isto, señora Hatfield? A miña familia, os amigos non o saben. Cóntollelo. Cantos afectados hai?